Homenaxe especial dos veciños de Ribeirinha e o Conchido aos traballadores da Onza de Oro. Haberá unha celebración este sábado ao ritmo de Javi Maneiro ou Leite con galletas. Hai aproximadamente un ano que unha nova agrupación colleu as rendas da Asociación Veciñal da Ribeirinha Conchido, sangue novo que quería darlle un impulso á zona e maior visibilidade por parte do Concello. Unha noche de actividades ás que se sumará o que teñen preparado para este sábado. E tras todo o que acadamos nun breve período de tempo, plantexámonos por que non darlle aos nosos veciños e veciñas a posibilidade de vivir unha festa na súa propia aldea, non? E ademais, por que non comezar ese día homenaxeando a todos os homes e mulleres que durante algún período da súa vida formaron parte dunha entidade conserveira a que en a Ribeiriña o Conchido sempre teremos no recordo, que é a Onza de Oro. Entonces, esa máis ben foi a idea pola que surxiu este evento. 2 meses atrás comenzaron os preparativos desta celebración especial cos recursos limitados dos que dispoñían. E a acollida por parte de todos os artistas foi increíble, o apoio por parte da veciñanza tamén. E a verdade é que estamos encantados porque é un evento que non se realizaba na aldea dende hai moitos anos. Por exemplo, eu teño 25 e nunca viví unhas festas na miña propia aldea. A verdade é que é un momento que vai quedar para o recordo, sen dúbida. Quen agradece a implicación da xente da aldea, xa que sen a súa chega esta festa non se podería celebrar. Os veciños e veciñas que colaboraron dende o primer momento sen dubidalo, grazas á xestión que tamén levamos facendo durante este último ano, fixose unha recaudación comercial, como podedes ver no cartel, moitos negocios colaboraron, é verdade que tamén temos unha axuda económica por parte do Concello. Como xa dicía antes, non temos o apoio financiero de outras festas, pero ao fin e ao cabo, para ser a primeira, penso que conseguimos ter un cartel á altura. A xornada do sábado arrancará ás 12 da mañá cun pasarrúas a cargo de Arrancadeira. A unha vai ser o homenaxe aos traballadores e traballadoras de la Onza de Oro, cun desvelamento dunha placa conmemorativa e entrega de recordatorios a toda a xente que se acerca hasta ali. E despois vai a empezar dúo charada, ca sesión vermú, e tamén vai haber un pulpeiro máis hinchable para os nenos. E despois, xa na tarde e noite, comezará o pregón co gran Javi Maneiro, para dar paso despois ao grupo Leite con galletas e a discoteca Chocolate. Un día completo de festa e música no que agardan que tamén acompaña o tempo. Para ser a primeira festa, penso que temos un cartel á altura das expectativas. Espérase que a xente que se achega á celebración aproveite para pasar ali todo o día para desfrutar de todas as actividades preparadas para desenvolver as festas da Ribeiriña o Conchido. Somos 9, ao fin e ao cabo, empezamos sendo menos, pero co paso do tempo fomos sendo máis, hoxe non estamos todos aquí, pero somos rapaces da aldea, nacemos aí, criámonos aí, todo o que facemos é sin ningún tipo de interese, simplemente con amor polo sitio no que nos veu crecer. Coa vista posta tamén en darlle continuidade no tempo con máis celebracións.